Agora xa comezamos a falar das cancións. E a primeira canción, ou o primeiro track do disco, é a intro. O disco ábrese cun fragmento no que aparece Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, compañeiro Daniel de vida innumerable, presentando en Montevideo, Uruguai, a súa obra teatral Los vellos non deben namorarse, en 1941. Collimos un fragmento que nos gustou e decidimos introducilo para que aparecese no noso disco. E de seguido aparecen as pandereteiras de Barro do Arén, Gumersinda e Rosa das Diejas, Manuela das Marianas, Alxira dos Carballeiros, Feli e María da Helena e Clara dos Rubos, dunha recollida que lles fixo Guillermo Ignacio no 2005. Estas dúas colaboracións ou estes dous fragmentos definen claramente que este disco é un disco que parte da tradición galega, pero que busca toparse con novas fronteiras, evolucionar e ir hacia outros camiños. Polo que, con esta introducción explicamos moi ben o que é este primeiro traballo. Pues ser malos. Buenas noches, colegas.